Falamos sempre de que o sector lácteo é un dos sectores claves e non é menor que un de cada 3 agricultores galegos vive fundamentalmente do sector lácteo, que somos probablemente en términos cuantitativos dos maiores produtores de España e que temos, desde logo, o maior número de explotacións gandeiras que temos en España. Un sector con unha enfermedade crónica, desde sempre, con problemas moi importantes, e donde hoxe Elena, a nosa ministra, a nosa compañeira, en este caso tamén, ven para manter unha reunión de traballo con compañeiros de todo o sector, alcaldes, membros de organizacións que estivemos traballando, seguiremos traballando ahora, para falar sobre un dos elementos claves que vai a acabar sendo un dos revulsivos, históricamente demandados, e que era unha demanda de todo o sector en Galicia ata fai poucos días. Eu solamente quero resaltar o esforzo da ministra, quero resaltar o esforzo do Ministerio, resaltar a toma dunha decisión que era moi demandada, pero sobre todo que era moi necesaria, e creo que esa demanda histórica está a punto de conseguirse gracias a unha ministra, gracias a un goberno e a un presidente, gracias a un compromiso de partido que nos coloca en aquel lugar onde máis lo necesitan o sector agrogandeiro de Galicia. Eu quero rematar agradecéndolle a Elena o compromiso por este país, o compromiso por os nosos gandeiros e o compromiso para que quede ese fito histórico aí de que fomos quen de abordar un tema desta decisión. Mentras tanto, permítanme que faga só unha pregunta. Donde está o goberno galego? Que faga só outra pregunta. Como é posible que a leite en Galicia sexa a máis barata de toda Europa? Donde está o elemento de concentración de terras? A inversión en transformación para valores añadidos? Este goberno, o Partido Popular, leva gobernando casi 20 anos e siguen sin aportar unha sola medida estratégica. Dende o respeto institucional, pedirlle ao goberno galego que non se esconda, que aparezca, que atenda este sector. E, se me permiten, recordar que este é un goberno onde o seu presidente e este goberno é especialista en falar dos problemas e non resolver os problemas. É especialista en analizar todos os problemas que ten Galicia e non resolver ningún dos problemas que ten Galicia. Gracias, Elena, gracias, ministra, porque ti resolves os problemas. E ti estás poñendo en marcha unha serie de medidas que lle van a dar unha maior garantía a un dos elementos claves do corazón do noso país, que é o sector agrogandeiro. Moitas gracias. Moitas gracias. Tamén gracias pola súa presencia. A mí me gustaría empezar facendo unha reflexión. Dende o Partido Socialista e dende o Goberno de España temos un principio de igualdade, principio de cohesión social. Pero este principio de igualdade non somente temos que pensar en igualdade entre homes e mulleres, tamén temos que pensar nunha igualdade territorial. Se pensamos nunha igualdade territorial e nos situamos en Galicia, os esforzos teñen que estar dirixidos sobre todo ao noso entorno rural e ao noso medio rural. E se de novo descendemos nese entorno rural, nos encontramos co que decía o secretario xeral, que a gandeiría de leite ten que ser ese eixo clave que manteña a nosa población, que faga crecer económicamente o noso entorno rural e que, ademais, nos permita poder disfrutar dun territorio medioambientalmente cuidado gracias á pervivencia de moitos homes e de moitas mulleres que se dedican á gandeiría. Por iso non nos podemos permitir o luxo que precisamente nunha comunidade autónoma donde temos en moitas zonas exclusivamente un monocultivo do leite, se este producindo unha situación que nada ten que ver co que ocorre no resto de España ni nada ten que ver co que está ocurrindo no resto de Europa. Polo tanto, o que estamos diseñando dentro do Goberno de España é unha normativa que dé solución
o sector gandeiro, pero que, ademais, recolla as características especiales que se nos dan en Galicia para que, definitivamente, podamos decir que foi historia e que solucionamos o problema, que podamos decir que é un sector que ten futuro e que podamos decir que é un sector que ten que seguir crecendo, porque é aquí precisamente, xunto con outras comunidades limítrofes, onde se producen as características naturales para que manteñamos a gandeiría, e a gandeiría, neste caso, vinculado co leite, da que tamén poderíamos falar da de carne. Que vamos a facer? Pois é unha norma con rango de Real Decreto onde se regulen por obligación as relacións contractuais entre toda a cadena. Estamos falando de relacións entre gandeiros e industria e tamén, en certa medida, unha conexión co que a distribución. Relacións que teñen que recoller todo o que pode recoller un contrato normal. O precio, a cantidade, a forma de entregalo, a calidade, o período que vai a durar. En definitiva, ten que recoller incluso hasta as cláusulas de rescisión ou as cláusulas de pacto que se establezcan entre as dúas partes. En paralelo, seguiremos traballando, coordinando a nivel nacional campañas de calidade. Seguiremos tamén traballando en temas que creo que nos poden levar a un futuro, como é proxectos de investigación, desenvolvemento e innovación, para que tamén demos un salto cualitativo e os produtos que podan salir de Galicia teñan maior valor engadido e, como consecuencia, tamén os gandeiros podan ver unha repercusión mellor no seu precio. Eu remato xa dicindo que é unha aposta polo agro galego, é unha aposta por os nosos gandeiros que se merecen cobrar un precio digno por o seu traballo e que temos que garantizarlo para que non somente vivan eles, sino que podamos asegurar unha actividade gandeira tamén nun futuro. Moitas gracias. O régimen sancionador vai, de feito, vai indirectamente, porque hai determinadas axudas que se pagan dende o Goberno de España que van ir vinculadas a que este establecido ou firmado, mellor dito, ese contrato. Nunhos casos son axudas que reciben os gandeiros e noutro caso son axudas que reciben as industrias. Polo tanto, afecta a dúas partes e de novo volvemos a hablar de igualdade. Bueno, en teoría podía estar circulando xa hoxe para información, pero a Interprofesional Láctea nos pediu uns días de plazo para aportar ideas e, por suposto, calquer cousa que pode enriquecernos, preferimos esperar non sei que día marcaron, da semana que ven non o recordo, perdonade, pero pediron uns plazos hasta a semana que ven e a partir de aí iríase a información pública. Mas pode ser un precio fixo ou pode ser un precio variable en función de determinados factores que dependen sempre da actividade do gandeiro, o volumen, a calidade, a composición, o modelo productivo. É dicir, aí é un tema que están precisamente valorando na Interprofesional, pero que poden estar funcionando os dous perfectamente. Un precio fixo ou un precio variable en función de factores perfectamente medibles. E isto entendedes perfectamente, é dicir, non se vai a pagar o mismo a un gandeiro que este nunha explotación ecolóxica que un gandeiro que este ao mellor nunha explotación tradicional, por razóns obvias e porque eso pasa en calquera outra actividade.